patacas non as había aquí en Galicia, eso xa sabedes todos. A pataca veu da América, vai da América e non fai moitos anos, Vos sabedes que Cristóbal Colón marchou para a América lá polo ano, creo recordar, 1492, e a raíz de aí chegou a pataca a España, a Portugal, a Italia, a Francia. Esas primeiras patacas, en principio, non se comían. Primeiro viñeron como adorno. É dicir, como se eu vou a Suiza e gustou unha planta, oye, vou levar esta planta para Coristán, vou plantarla en un xardín a ver como vai. Primeiro viñeron como adorno e aquí chegaron. Pasou o tempo e as patacas quitaron a fame a moita xente. Moita xente, bueno, eso xa está na orixe, non que pasa que non vou alargar un poquinho, pero contos alán nas montañas andinas, en América do Sur, había habitantes, como siga vendo ahora. Entón, houve como unha invasión, e o que fixeron foi para eliminalos, matalos á fame, como suele decirse. Entón, di a leyenda que eles sacudiron alá ao ceo e lle botaron unhas semillas ali, e daquelas semillas que naceron unhas plantas moi bonitas, que eran as patacas. Entón, os invasores, que tamén querían matalos ca fame, cortaron as ramas ás patacas e levaron as ramas, pensando que xa acabaran para que non comeran. Pero resulta que eles excavaron abaixo, e a pataca, como todos sabedes, gracias a Dios, porque estamos aquí en Coristán, que non estamos en Madrid, se non habría que explicarlo, as patacas están debaixo da terra. Entonces, seguiron comendo, eso hai moita tradición dese tipo, ou aquela outra que todos a mellor oístes, aquel labrador como daqui de Coristanco, que tiña unha leira grande. Entonces o demo, que sempre anda aí pola cabeza moitas cousas, pois quixo lle quitar. E dixo o labrador, o labrador galego, que sabedes que ten moita sorna, dixo, pois non hai problema, queres a leira non xa dou, pero botámoslle algo á leira e repartimos a colleita. E o demo que era moi pillo, dixo, sí, moi ben, pois botámoslle. E como repartimos? E dixo o labrador, como ti queiras, dame igual, como ti queiras, repartímosla como ti queiras. E, bueno, dixo, daquela botello que queiras. Está ben. E daquela labrador botello patacas. E dixo o demo, ti que parte máis queres, a de arriba, non? Si, a de arriba, de baixo, reides, a mí non me interesa para nada. E vai o demo, levou a parte de arriba, que era a folla das patacas, a máis que era o que non valia para nada, e o labrador quedou as patacas, que era o que daba por debaixo. E aí tamén partidos. Bueno. E seguimos o tema, dixo o demo, si, non hai problema ningún. Dixo, pero agora vou escoller eu, Dice, bueno, pois escolle. E agora vou escoller a parte de baixo, E ti botello que queiras, De baixo agora botoulle trigo. Se voulle o trigo para o labrador, e raíces do trigo, que non vale para nada, podemos. Madre, que me fastidiou, dixo. Seguimos o tema, si, que seguimos o tema. E agora que parte queres logo? Escolle ti, E dixo o demo, mira, eu quero a parte de arriba, a mala parte de baixo. A parte do medio quédate ti con ela. Dixo o labrador, non pasa nada, como ti queiras, Entón, vai, o botoulle millo. Entón, botoulle terceira, a parte de arriba podemos, a mala parte de baixo, e a espía, que era o que realmente valía, pois que a partir de aí, pois que todo vai. Digo, estas lendas das patacas que hai moitas, pero non é cousa de empezar nada.